Máis de 200 embarcacións saíron esta mañá ao mar no primeiro día da campaña de marisqueo de Ribeira. Unha xornada de bastante traballo, pero que deu os seus froitos. Arredor de 4 horas foron as que os mariscadores de a flote necesitaron para acadar o tope de ameixa que se situaba en 10 euros por tripulante. A maioría deles foron capaces de acadar o cupo. Os resultados foron ben valorados pola cofradía, que será quen de manter a súa facturación se a campaña consigue ser boa ata decembro. Nas inmediacións da lonxa respirábase ledicia. Se ben, tamén é certo que había incertidume e opinións para todos os gustos. Bueno, para ser o primeiro día, pouca cousa. A miña valoración é que ameixas moitas non hai, pero xa se levan uns cantos anos así crudos. O que traballando vais a tomar o tope. Hoxe, lógicamente, iría que ser un día de chegar ás 10:30 da mañán. Pero, si traballando tomas o tope e chegas á casa co día feito, suficiente. Bueno, estou contento, pero, a ver, máis para adiante, a ver. É que vai a custar moito, de Dios. Os primeiros días, claro, tanto o ano pasado, pero, xa sabes. Arredor de unha, pois, desde as 9 da mañán, 4 horas. 4 horas. Teríamos, lógicamente, para ser o primeiro día, teríamos que estar antes na casa. Pero mentre se gane o xornal e apaguen ben, porque hai pouco produto, suficiente. Bueno, tamaño máis ou menos, pero como ano pasado non é. Algúns mariscadores creen que poderán acadar os topes por pouco tempo. A primeira semana colles máis, pero despois de ir para diante, po... Sen embargo, hai quen é máis positivo e ve posible que a colleita se prolongue ata o Nadal. Que estamos abrindo por zonas, entonces máis ou menos unha semana ou dúas semanas que aguante cada cacho, vas trampeando un par de meses, polo menos, e despois veñan Navidades un pouco máis de precio, aunque tomes menos, e aguántase. Ao día vais a ganar igual. As zonas de traballo están a ser a Insua para a maioría das embarcacións e a zona do Coroso só para algunhas. Castiñeiras, o Touro e a Airoa serán as encargadas de salvar a campaña en decembro. O tamaño da meixa foi bastante bo. Está ben, son rastreadiñas das ameixiñas, son ameixas, dos ameixas, pero bueno, o importante é que escolles un pouco e teña algo de precio e ao día vas sumando, ao cabo da semana, faz un xornal. Outros oficios están bastante máis cativos ahora mesmo. Bueno, sabes, máis ou menos, mira, son menos, medianas, pequenas, grandes, poquinho de todo. O tamaño vai sendo bastante bo, non hai moita fartura, pero o tamaño é bastante bo, aí na Insua. Acadáronse un total de 1.933 kilos de babosa e os prezos rondaron entre 13,90 e 50 euros. Chegaron a lonxa tamén 100 kilos de roja a 8 euros e 120 de relojito a 1,20 euros. En total a facturación ascendeu a 38.670 euros.